Tábula rasa partindo novamente de cero. Nos Pobra e o Partido Socialista dan marcha atrás e ábrense a iniciar un novo diálogo co Bloque Nacionalista Galego, co fin de integrar os nacionalistas nun futurible goberno municipal. Daquela ruptura das negociacións entre as partes producírase por a celebración dun pleno extraordinario en outubro pasado, no que se aprobou a dedicación exclusiva da edil de servizos municipais e tamén a contratación dun posto de persoal eventual. Unha sesión a que os nacionalistas chegaron a cualificar de antidemocrática, pedindo a súa revogación. Decir rotundamente que non hai negociacións para participar no goberno municipal. Non as hai. E a prioridade para o BNG neste momento é restituir a democracia no noso concello. E digo restituir porque esta foi usurpada polo goberno de NP e do PSOE, xa que utilizaron unha falsa maioría en beneficio propio, que se queda unha pinga de dignidade no goberno de Nos Pobra e do PSOE, que convoquen coa mesma urxencia un pleno extraordinario onde revoquen os seus acordos. A liberación da concelleira e o posto de persoal eventual. Agora Nos Pobra e Partido Socialista cambian de postura, sinalando que a celebración dese pleno foi un erro. Consideramos que a convocatoria e celebración da sesión plenaria extraordinaria do pasado 1 de outubro, na que se aprobou a dedicación exclusiva da Concellería de Servicios Municipais e a contratación dun posto de persoal eventual, foi un erro que supuxo a ruptura das moi avanzadas conversas entre as dúas asambleas. Estamos falando, por suposto, Nos Pobra e BNG. A maioría circunstancial empregada, aínda que legal, non representaba o sentido democrático expresado nas urnas pola veciñanza da Pobra. Por todo isto, recoñecendo dito erro, amosamos a nosa intención de comezar de forma urxente e partindo de cero as negociacións coa Asamblea Local do BNG, co objetivo de chegar a un acordo para a participación do BNG no goberno municipal. Dende o Executivo bipartito tenden agora a man a nacionalistas para entablar de novo negociacións na busca dun goberno máis sólido, coa maioría suficiente para poder sacar adiante todas as súas propostas.